nosos tempos, os montes foron templos, lugares onde o sentir das súas xentes transformou en lendas os penedos. Son bico de amor entre a terra que percorren mandas de lobos e o ceo no que voan águias albelas e picanzos vermellos. Morada máxica de mouras e mouros, constructores míticos da paisaxe e gardiáns dos seus tesouros. Sí, os nosos montes son tesouros, pero non para a cobiza humana, pois a súa meirande riqueza só pode sentirse coa alma.